Bueno, Loli. Mira, Loli, escuita. Gracias, jo. Escuita. Ai, que vergonza. É que Loli decíame, non podo, que fago o ridículo. Loli, canalizar as emocións como faz chorando nunca é facer o ridículo. Creo que cando entraches con moitos medos, Sí, que pouco a pouco vas superando, sí. e que tes un brillo e tes unha luz propia que Gracias. destaca e que engancha a calquera que te ve bailar e que te ve. Así que aproveitao e disfruta do baile. Gracias. Mirade, isto digo moitas veces, é moi importante a presenza dos familiares no plató, sempre o estamos dicindo, e unha das cousas que sei que, bueno, que che custan, Sí. é que non están aquí os teus Non. familiares. Bueno. Bueno, pero mira, a edición é longa, vale, Loli? Sí. E hai moito tempo para que veñan os teus familiares. Sí, claro que sí. Pero tamén... Teño amigos, teño na público. Vida, mira, na vida Gracias. hai familia, hai amigos. Creo que en Bailamos podemos dicir tamén. que tamén temos Gracias. moito de familia, porque se viven moitas emocións neste plató. Sabes quen? Tes dúas amigas moi boas, verdade? Sí. Atende, porque hai aquí dúas persoas que teñen algo que dicirche. Uf. Hola Loli, son Cristina de Sensual Tisé. Eu son Mónica. E queremos mandarche moitísimos ánimos, que sabemos que estás un poquinho baixa de moral, pero desde aquí moitísima forza, moitísimos ánimos, porque sabemos que estás facendo super ben. Moito ánimo, Loli. Sabemos que eres fuerte e que vas a conseguir. Moitísimos bicos. Chao. Chao. Gracias a todos. Gracias. Ojo. Ves, esto sí En fin, que Loli. é bonito sempre. En fin, mira, Palabras bonitas. mira toda a familia que tes aquí. Teño, é o público. Toda a familia que tes aquí. Maravilloso. Gracias. Xurado, gracias. E dígovos unha cousa, e isto vai para os dous, Paco, Loli. Sodes os veteranos, e dígovolo co corazón fora do peito e con honestidade. Cada día vexovos máis novos, porque tedes unha enerxía que ten moi pouca xente. Así que podedes sentarvos porque Gracias. sodes maravillosos. Loli... Un momentiño. Ah, esperade, para. No, iba a mandar que vos sentedes, pero creo que Tania quere dicirvos algo. É que algo. teño algo moi importante que dicir, porque as amigas de Loli contáronme que Loli é modelo. Contáronme que algunha vez desfilaches con elas. Sí. Bueno, Co pequeniña que son, pois sí. Eu penso que hoxe, que falamos moitísimo da idade, hoxe creo que estades como un de 20, e molaría moitísimo que desfilaras como unha modelo, non? Por Dios. Mira, vamos... Paco, podías Moi boa acompañala? idea. Veña, Vamos pois desfilar con estilo, vamos a facer por aquí, música. mire por aquí. A ver, necesitades o micro. A ver, toma. Pois así nos gusta vervos con ese sorriso e con esa forza que E é a seguir contagiosa. aprendendo, gracias.